Tal y como estaba previsto, la Junta de Gobierno aprobaba esta mañana el proyecto de modificación de ordenanzas fiscales para el año 2009, el punto de partida para poner en marcha los presupuestos del año próximo. Tanto las ordenanzas como los presupuestos vendrán marcados por la crisis económica. Si hai parón inmobiliario, si hai poucos feitos imponibles, é difícil que os nosos tributos se incrementen como viñan facendo nos últimos anos. E se unha parte importante dos ingresos son as transferencias que nos fai o Estado e as comunidades autónomas, tamén todos sabemos o que está pasando e o pau que están recibindo os ingresos do Estado e das comunidades autónomas. Polo tanto, eso dunha maneira ou outra nos vai afectar nunha caída ou nunha conxelación desas transferencias. Ante la crisis, el Concello ha decidido tomar determinadas medidas. Vamos a congelar algúns impostos, vamos a reducir algúns e os outros aumentarémolos o IPC previsto, que é o 4,2%. Como conseguiremos cuadrar estas contas? Pois moi sinxelo, habrá que, por unha parte, millorar a xestión tributaria, conseguindo que aqueles que non pagan os seus tributos o fagan, a recadación executiva, a comprobación e inspección de certos tributos e controlar o gasto corriente. Así, por ejemplo, el IBI se mantiene, la tarifa de la recogida de basura pasa a ser bimensual y sí se actualiza al IPC y el transporte urbano pasará a ser gratuito para pensionistas y jóvenes de entre 16 y 18 años. Las tarifas de la Universidad Popular, Escuela de Música y Escuela Municipal de Idiomas se congelan y se suprimen las de prestación del servicio de teleasistencia.